O presidente da Xunta Alberto Núñez Feijo avanzou ou a aprobación da estrategia para a eliminación de treitos de concentracións de accidentes nas estradas autonómicas. Suporá a execución de 98 actuacións nesta legislatura cun investimento de 12,3 millóns de euros. Este foi un dos asuntos tratados no Consello da Xunta. A Xunta actuará en todos os treitos de concentración de accidentes nas estradas autonómicas. Actuará en todos os treitos dun quilómetro nos que se producirán 10 ou máis accidentes nos últimos cinco anos. En total, actuarás en 52 puntos negros das estradas galegas. Unha vez analizadas as tipoloxías dos accidentes que se producen nos mesmos, o presidente da Xunta Alberto Núñez Feijo explicou que se levarán a cabo diversas actuacións sobre os puntos concretos nos que se producen os sinistros ou na súa contorna máis próxima. Así, a estrategia recolle medidas para lograr unha reducción da velocidade dos vehículos, construcción de rotondas e outras actuacións a executar como as consistentes na mellora da sinalización horizontal e vertical, e balizamento. Tamén recolle o tratamento de marxes e barreiras de seguridade. Damos o visto prace a principal actuación da legislatura en materia de seguridade vial. Aprobamos a estrategia de eliminación dos treitos de concentración de accidentes ata o ano 2020. Este documento identifica todos os puntos negros, estuda os accidentes que tivemos nas estradas de competencia autonómica durante os últimos anos e intenta deseñar actuacións necesarias para acabar con todos os puntos negros detectados nas estradas galegas. Vamos a actuar en 52 puntos negros, a maioría deles eh, os observamos na provincia de Pontevedra e investiremos algo máis de 12 millóns de euros. Obxetivo, en consecuencia, é finalización da legislatura coa finalización dos tramos de concentración de accidentes de estradas autonómicas. Por outra banda, Alberto Núñez Feijó avanzou a posta en marcha da segunda edición do programa Fábrica Intelixente para dar un novo pulo á innovación como base do novo modelo industrial. Durante a rolda de prensa do Consello, Feijó precisou que esta segunda edición, que contará con algo máis de 18 millóns de euros, mobilizará un total de 60 millóns de euros. En total, entre ambas as dúas convocatorias, vanse mobilizar 228 millóns de euros. Seguimos incentivando que as empresas galegas adopten procedimentos innovadores para seguir dando un salto na competitividade dos seus produtos. A segunda edición do programa Fábrica Inteligente 4.0 mobilizará 60 millóns de euros de investimento. Na primeira edición recordarán que as beneficiaras eran empresas grandes, pese a Peugeot Citroën Opel e a empresa de telecomunicacións Televés. Nesta segunda convocatoria ábrese a pequenas e medianas empresas. Oxe mesmo hai publicar no Diario Oficial de Galicia o inicio deste proceso, que é unha consulta ao mercado para sondear as empresas que teñen interese nesta convocatoria e poder en consecuencia desenvolver a convocatoria conforme a este sondeo. Como principal novidade, o responsable do Goberno Galego subliñou que nesta convocatoria se poderán beneficiar do programa pequenas empresas, mentres que a súa primeira edición estaba destinada ás grandes e medianas compañías. Para isto rebaixase o limiar mínimo de orzamento dos proxetos dende 20 millóns de euros ata 4 millóns. Compre subriñar que esta iniciativa arranca o coa a publicación no Diario Oficial de Galicia dunha consulta ao mercado, que permitirá coñecer o interés que existe por desenvolver en Galicia proxectos no eido da industria 4.0. Despois, a comezos de 2018, publicarase a convocatoria correspondente. Logo de resaltar que poderán acceder ao programa Fábrica Intelixente tanto a proxectos individuais como outros feitos en colaboración, Fejó precisou que a axuda pública cubrirá entre o 25 e o 80% do orzamento do proxecto, segundo o tipo de iniciativa de empresa. Por outra banda, tamén coñecemos que o Consello da de Asunta destina preto de 21 millóns de euros para paliar os danos e efectos da vaga de lumes que asolou Galicia a mediados do mes de outubro. E aprobou a orde que establece as bases reguladoras que desenvolven o decreto do 19 de outubro de medidas urxentes de asuda. Trátase dunha resposta consunta e coordinada do Goberno galego, que nunha soa orde agrupa toda a subvención dos distintos departamentos autonómicos. En concreto, será unha axuda de 11 millóns de euros e a maiores varias consellerías articularán actuacións directas que no caso de medio rural ascenderán a 7 millóns no de Medio Ambiente a 1,1 millóns, no de Economía, Emprego e Industria a 1 millón e no de Infraestructuras e Vivenda a 700.000 euros.